Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E aquí seguimos, en Verán, Verán. Esta semana non podíamos esquecer a nosa festa grande, as festas de Galicia, as festas do Apóstolo, que congregaron a pasada fin de semana a milleiros de persoas en Santiago. Pero non pensen que neste programa lles imos a ensinar a pirotecnia da catedral ou os tiraboleiros que moven o botafumeiro, non. Aquí ensinaremosles esas actividades que congregan moita menos xente, pero que fan do encanto e do especial das festas do Apóstolo algo irrepetible. Silvana Moril e os compañeiros de Santiago TV trannos esta reportaxe. Que nestas festas do Apóstolo tampouco podían faltar en Santiago os bailes e a música dos xigantes e cabezudos que enchen de cor e son as rúas e prazas da capital galega. Unha tradición esta dos xigantes e cabezudos da que desfrutan os pequenos. Bien. Gústache? Que é o que máis se gusta de todo? Como bailan? Sí. Son moi divertidos, iluminan as calles e bailan ao ritmo do son. Moi bonitos e que o fan moi ben. Por que che gusta? Sí. Por que che gustan? Que é o que máis se gusta de todo? A súa vestimenta e como bailan. Bailan ben, verdade? Sí. Moi ben. Que é o que máis se gusta? Como bailan, es que se lía mucho uno. Bien. Que é lo que máis te gusta? La fiesta. La fiesta. ¿Te gusta mucho? Sí. ¿Y bailar con ellos? También. ¿Y tú cómo te llamas, guapa? Daniela. Daniela, ¿y a ti qué te parecen los gigantes y cabezudos? Bien. ¿Y qué es lo que más te gusta? La fiesta. E como non, unha tradición da que tamén desfrutan os máis maiores. De xa vir con miña nai e ahora trae los nenos. E como se viven esta? Parece que unhas festas en xigantes e cabezudos non son o mesmo en Santiago, non? Se non houbera cabezudos, non. Por suposto que non. Como pasamos? Dende pequena xa viñamos a velos e agora de maior? Ben, o sea, millor, porque ves como disfrutan realmente eles. Está moi ben todo. Me gusta moito como bailan e todo moi ben, Gústalle moito? Sí. Parece que unhas festas en Santiago sen xigantes e cabezudos non son o mesmo, non? Nada, teñen, fan falta. É tradicional. Pos pequenos ben pa min. Cantos anos leva vostede vindo desfrutando, non, destas actuacións? Pois mira, teño 76 desde os 3 ou 4 anos. E as pequenas como pasan agora? De maravilla, verdad? Sí. Que che parece a ti? A ver, contame, esto dos xigantes e cabezudos, como pasas con eles? Bien. Que é o que máis che gusta deles? Como bailan? Baila. Sí. Pois seguímola como todos os anos. Eu desde que era neno, pois non sei se fallaría algunha vez con meu pai, pero desde que eu me lembro, creo que os vin todos os anos. Entón é unha festa tradicional que trae a moitos turistas, como estades vendo, e que este ano me parece que, non sei, pero me dá a impresión de que é o ano que máis xente vin eu vendo os gigantes e os cabezudos. Pois pareceme estupendo, é unha festa moi bonita, os nenos están moi emocionados, é a festa de Galicia, estamos encantados con ela. E ano tras ano vimos a desfrutar dos seus bailes e da súa música, non? Sí, por suposto, sí. Imagino que vostede debería de pequene, agora traemos os pequenos. Claro, ahora veñen os rapaciños todos a velos, sí. E os que ao longo destes días visitan Santiago tamén desfrutan moito dos bailes e da música deste clásico das festas do Apóstolo. ¿Y qué le parece a usted que llega de Madrid esta actuación de gigantes y cabezudos? Maravilloso, es fenomenal esta actuación aquí en la fiesta de Santiago, esto es maravilloso, el escenario en la plaza de la Quintana, muy bien, y vosotras fenomenales también. ¿Es la primera vez que viene usted en las fiestas del Apóstolo a Santiago? Aquí muchas veces, vengo aquí casi todos los años, porque tengo unos amigos y luego haciendo el camino. ¿Y es la primera vez que ve a los gigantes y cabezudos? No es la segunda, pero como es tan bonito, pues me encanta verlo. Uns gigantes e cabezudos que, sen dúbida, convértense nestes días de festexos nuns dos grandes protagonistas destas festas do Apóstolo. Se os xigantes e cabezudos fixeron as delicias de grandes e pequenos, os contacontos que se repartiron polos distintos barrios da cidade dinamizaron as rúas menos concurridas. Os compañeiros de Nos TV lévannos a Amio para coñecer a tropa de trapo. Imos a ir agora o ruxido con efecto de oso. Mima, ahora sí que mola. Pois tiñamos
aquel oso polo monte, triste, que ruxía así, bueno, non o repito. E claro, abaixo do monte había unha aldea nova. Fixera no verán pasado e era rara porque non tiña casas, tiña chalés. E non lle chamaban aldea, chamaban urbanización. Era toda de xente de fora, de lonxe, dunha cidade grande que empeza por M e acaba por Acta. E esa xente nunca oíra este ruido. Entón, claro, estaban na casa, facendo o café ali. Que ese ruido, que medo mete? Ou estaban ali co periódico. Que ese ruido, que medo mete? Claro, eles non sabían o que era, pero sabían que metía medo. Pois a verdade é que, bueno, este ano para nos foi un ano moi intenso. Eu estou na tropa de trapo con Marta Ortiz. Este ano era xa o quinto espectáculo que estrenamos, non? Levamos moito traballo en riba. Fixemos o Ritmo do Camiño, que é a segunda parte de Antiaguamba. Fixemos Ti tamén contas, que foi unha proposta de contada e obradoiro con dous formatos para o Fondo Galego. Fixen tamén Da Vinci para Pontevedra, para a Feira do Libro. E quedábame para verán facer un espectáculo para cubrir a Marta, que agora está de baixa de maternidade. Entón, claro, era como, veña, hai que apurar, hai que facer algo para verán. Entón gustou-me a idea de un rollo a medio facer, un rollo en obras. E así foi como un pouco naceu Contada en Obras. Son da Ría de Vigo, pero agora vivo aquí en Compos tamén, aí en Fontedouro, que é todo un barrio pequeniño, así un microcosmos. Eu vexo moi ben, o que pasa é que é algo arriscado e é difícil, quero dicir. É unha proposta boa, pero unha proposta a medio prazo, non? Porque hoxe de feito foi difícil xuntar xente, non? Entón, a cousa é non desfalecer, seguir, porque son cousas que hai que facer pouco a pouco, creando hábito, que a xente vai enterándose. Hai centros socioculturais que funcionan moi ben, entón aí é fácil engancharse o carro, e hai outros que, bueno, pois teñen outras dificultades. Cada barrio ten os seus horarios, os seus centros de reunión, entón dinamizar eso costa, pero dende logo é a aposta, joder, a xente está en todos lados, no rural, no urbano, a xente merece cultura en todos lados. Xa fixen outro día na Gracia, que tamén estuvo moi ben, a verdad, foi unha gozada aí, os rapaces portáronse genial, estaban ali co campamento, e hoxe aquí, en Amio. Espero que po ano que venga xa moitas máis. Perfecto. No quiero pienso, dame churrasco, baby. Ven que merezo, ven que merezo. No quiero pienso, no quiero osos, dame churrasco, baby, que xa te conozco. Non sei, produtor, isto non vexo que funciona moito. Dime outro estilo, Rápido. Dale. Rock. Así a muerte, a pelo. É igual. A despertar. Mira, teño aquí algo. Ahí va. No quiero pienso, dame churrasco. Ven que merezo. No quiero pienso, no quiero osos, dame churrasco, baby. Ya te conozco. Que Galicia está chea de festivais de boa música é algo que temos moi claro, pero se pensamos en música folk, un único nome ven o noso maxín, Ortigueira. Os compañeiros de Radio Televisión Ferrol invítannos a asistir a este festival referente mundial que ademais aglutina a máis de 100.000 persoas nunha soa fin de semana. Un ano máis o Concello de Ortigueira cheouse de centos de miles de persoas con motivo dunha nova edición do Festival Internacional do Mundo Celta. Durante 4 días, veciños da comarca e turistas se deixaron envolver pola mellor música folk e un ambiente irrepetible ao que contribuiu o bo tempo.
La diferencia es la gente. Hoy hay muy buen rollo, la playa está llenísima de gente, hay un rollo estupendo y bueno, las actuaciones vale la pena verlas, es impresionante esto. La playa es impresionante, pero sobre todo es la gente y el ambiente tan positivo que hay, sobre todo a la hora de acampar o cuando estás por aquí por el pueblo, todo el mundo te ayuda. No sé, el ambiente que se respira es muy positivo. O que é evidente é o bo ambiente que se respira nesta vila ortegana cando se celebra un festival que ten xa 31 anos de vida e que atrae a persoas de todos os puntos da xeografía española, aínda que especialmente de comunidades cercanas, como o Principado de Asturias. Hombre, por supuesto, siempre tenemos que venir, estando tan al lado, tan cerca. Pues me gusta la villa, me gusta el ambiente que hay, he llegado de la playa ahora y hay un ambiente impresionante allí, muchísima gente. Y esto es un evento muy importante para la villa, yo creo. E tanto que o é, sobre todo cando o cartel de concertos está marcado pola presenza de grupos e artistas, como a propia banda de gaitas de Ortigueira, de Beilo Fazol, Cristina Pato ou Sharon Shannon, entre moitos outros, que sen dúbida fixeron desta 31ª edición un evento inesquecible. E para rematar o noso ciclo de entrevistas de hoxe temos a honra de contar cun dos actores e cómicos galegos máis recoñecidos en toda España. Manuel Manquiña, moitas grazas por estar hoxe aquí con nós, ademais tendo en conta a xenda tan apertada que tes. Xa che digo, eu encantado. Bueno, de ti podese dicir que és unha persoa que non ten pelos na lingua e que dis o que sexa, pese a quen lle pese. Valo facer nesta entrevista? Non creo que sexa necesario, seguro que non me vas a poñer en situacións complicadas. E xa falando da túa filmografía. Airbag foi a película que te catapultou, se pode decir así, o panorama español, xa que en Galicia xa te conocíamos, iso deu a nominación o actor revelación dos Goya, pero di a verdade, despois de tantos anos, case 20, chega a cansar o feito de que a xente veña a verte, che diga eso de el concepto es el concepto, ou esas mostras de cariño siguen gustando? No, non molesta. A mí non me molesta especialmente ir pola rúa e que me pidan aquí unha foto. Tío, vi Airbag 6 veces. E pois eu lle digo, pois xa, son ganas. Pero bueno, non teño moito problema para facerme fotos ou que me falen de Airbag. Calquera caso estou agradecido. Estou agradecido a todos porque me deran aquí papel, a Juanma pola dirección e dende logo para min Airbag foi unha oportunidade, como diste, que me abriu o mercado a nivel nacional e en cualquier caso agradecemento. E sempre que alguén che di, home, lembroche por aquel papel ou por aquela película, pois é unha cousa agradable de escoitar, non é como para poñerse con moitas exigencias. Bueno, o que hai que dicir é que o éxito como actor non ten idade, perdoa a miña confianza, pero agora dime a verdade, como fas para compaxinar todas as grabacións e toda a túa axenda ca familia? Bueno, eso foi digamos, un empeño especial, non? Houve un momento en que, precisamente a raíz de Airbag, tiñas que tomar unha decisión, non? Adicaslle máis tempo a túa carreira, instalaste en Madrid, onde sabes que as oportunidades de traballo van ser mellores, ou combina as dúas cousas, dándolle prioridade á familia. Bueno, pois eu decidín darlle prioridade á familia, sen ter tanta ambición profesional, e non me arrepinto, non. A familia é unha cousa
importante para min, dá moita satisfacción, e despois con ter traballo abondo como para poder manter esa situación cómodamente, pois é suficiente, non? E en ese sentido hai que recoñecer que aquí en Galicia a televisión de Galicia tamén deulle moita oportunidade a todas as produtoras e a todo o audiovisual galego, e entón moitas persoas estamos, pois creo que un colectivo dunhas 60-70 persoas están vivindo uns mellor, outros máis cómodos, outros con máis traballo, outros con altibaixos, estamos vivindo de audiovisual, cousa que, por certo, sorprende bastante precisamente en Madrid, onde hai xente que non ten tantas oportunidades como temos nos aquí. En algún momento te plantexaches facer un parón? É que ás veces os paróns xa aparecen sen que ti os escollas, non hai ciclos de traballo continuados e de repente hai ciclos de traballo onde efectivamente están eses paróns, por eso cando ás veces se fan ofertas de traballo que se acumulan, pois non podes permitirte o luxo de dicir non, as colles por se acaso faz como as formigas, non traballas todo o verán, non vai a ser que no inverno esteas obrigado a tirar da reserva. Tes unha longa filmografía ás túas costas, pero a verdade é que nos papéis nos que máis brillaches poden ser quizáis os de actor secundario. Sí, é que realmente protagonistas eu creo, só lembro a Tilano presidente, casi todos son secundarios son bueno, ahora o Rei Gitano, vale, pero sí son secundarios casi sempre en comedia, personaxes cómicos. Outro día facíamos unha entrevista e decíame un colega teu en Madrid, decíame: Manquiña, por que ninguén te chama para dramas, como actor dramático? E decía, bueno, pois non o sei, porque será que doulle unhas características dun actor cómico, e el decía, estou convencido que serías un gran actor dramático. Prácticamente dramas o fixen en teatro, pero en cine casi sempre si son papéis de comedia. Xa o adiantabas, o humor é quizáis o teu sinal de identidade, e tamén xa dabas un pequeniño avance de que eres o humor e ti os protagonistas da última película que está agora mesmo nas carteleiras, que é Rei Gitano. Sí, con Carra Elejalde. Bueno, pois eso apareceu porque Juanma lembraba que cando fixemos Airbag, no momento en que Carre máis eu protagonizamos aquela escena na taberna cando canto co vaso encima da cabeza, pois decía que son dous tipos que cando están xuntos non se necesita moita explicación ni moito esforzo para filmalos, non? A escena cobra importancia con eles. En base a ese escribiu os papéis de Rei Gitano para os dous, e efectivamente estive moi a gusto traballando con eles, con ambos os dous. E sí, en esta ocasión protagonizamos, teño o placer de compartir con Carra o protagonismo desa outra comedia, como digo eu, comedia un pouco dramática, porque eses dous perdedores hai por momentos que máis que risa dan pena, non? Como é volver a traballar con eles 18 anos despois? Notades o cambio? É que realmente para min non foi un corte dende hai case 20 anos que se fixo Airbag ata hoxe, hai 18 anos, porque nese tempo eu con Carra traballei en Ano Mariano, tiven outro tipo de relacións con el, con Juanma fixen teatro, Popcorn, con Juanma fixen algún espectáculo especial na Feira do Cómic de Granada, Juanma vi un par de veces o Festival de Curtas de Cannes, e entón ao longo deste tempo non deixei de ter contacto con eles, non? Incluso de falar de outros proxectos e de cousas. Entón non foi dicir, vémonos despois de 20 anos. É certo que non traballáramos tan intensamente, pero dende Airbag non perdemos o contacto e a relación. Vimoste subido aos escenarios, agora que falabas do teatro, tamén facendo monólogos, pero tamén acompañado. Como te sintes máis cómodo? Con Toni Lomba, con Germán. Bueno, nos monólogos, os monólogos falos ti só, aínda que compartas cartel. Eu teño compartido cartel con Luis Zaera, con Robert Bodegas, bueno, moi a gusto, hombre, mellor que solo porque compartes viaxe, compartes camerinos e lévase mellor. E con, por exemplo, con Toni Lomba, que teño un espectáculo que se chama Música Ligera,
que foi un espectáculo creado simplemente para min polo placer de poder traballar con Toni Lomba, que coñecín precisamente como artista, como cantante no Festival de Cannes, e dixen, este tipo é un fenómeno, teño que ter no meu currículum, eu traballei con Toni Lomba, non? E entón montamos este espectáculo música ligera que precisamente ahora estáse programando para fora de Galicia, para Madrid, Andalucía e toda a zona do Levante. Pódese facer humor con calquera cousa ou hai temas vetados? Sobre todo despois sí, de hai temas vetados. Rei Gitano. No, para nada, no, pero hai temas vetados, pero que non sei se están vetados legalmente, pero sí que eu teño vetados. Por exemplo, a mí non me importa facer humor sobre un tipo negro, podo facer humor, mira, o tipo di que é de color, pero non é de que color, azul como os pitufos, no, é negro, non me importa. Non creo que ninguén teña que sentirse especialmente molesto por iso, pero si, por exemplo, non se me ocurre facer humor sobre o maltrato, por poñer un exemplo, sobre pederastia, sobre terrorismo. É moi difícil porque podes ferir non xa non sensibilidades, senón a persoas que directamente sufren determinadas cousas. Entón, facer, por exemplo, humor sobre víctimas como rapaces, como xente menor que non se pode defender, ou sobre o maltrato, que son dramas moi grandes, non lle vexo moito sentido. Entón, hai unha autocensura en ese sentido. Pero sempre sacando un sorriso con temas moi banais. Sí, é que, a ver, as sociedades van avanzando, vémolo en España, hai cambios constantes, entón podes facer humor sobre moitísimas cousas, podes facer humor, como dille Reixa, ai pasa unha moto, e te podes facer humor sobre moitas cousas, e as sociedades, o propio comportamento humano, os humoristas, os cómicos, a televisión, estes medios, pode permitirse burlas, non? Ou gracias. E é unha das claves que sempre manteñen os humoristas, saber rirse dun mesmo, non? Se ti te ríes de ti, ou se te ríes do teu equipo de fútbol, ou sabes facer humor sobre a nosa mesma profesión, sobre a propia televisión, que non deixa de ser un pouco ridícula, ás veces patética, esta fan que temos de chegar a todas partes, de meternos a todas as casas, de empezar pola mañán xa falando de tertulias políticas, tertulias do corazón. Entón, podes tratar moitísimos temas, uns importantes, outros banais, sen necesidade de ferir demasiado a ninguén en concreto. Gracias por estar hoxe connosco, eu si que quedo cun sorriso na boca pola túa entrevista. E nos agora brindamos por todo o bo que nos traen as cámaras que compartimos tanto ti como máis eu, cun bo viño, un albariño, un Martín Kodax, pero para todos os que estén na casa. Nos tócanos marchar, se remata o programa. Se fora por nós estaríamos as 24 horas con vostedes, pero pensen que é para mellor, que a semana que ven estaremos de contidos que lles van a encantar. Viaxaremos ata a festa do Albariño en Cambados e coñeceremos os vikingos de Catoira. Lembren tamén que poden ir á xenda do Concello de Pontevedra a revisar todas as actividades que lles ofertan para facer durante a semana e, sobre todo, que xa nos poden encontrar nas redes sociais. Pódenos encontrar en facebook.com/programa Verán Verán. Repito, facebook.com/programa Verán Verán. Nos volvemos a semana que ven, pero agora quedamos brindando e na casa deixámoslles co último tema do noso grupo de hoxe. I can feel it so nice, so nice, so nice, that my heart is turning blue. It's the way that it touches my eyes, when I can put them on you. In my life there is always a void. Yeah, yeah. Don't be angry for trying to feel. For tonight, for tonight.
rights. So I call for attention, please. Don't you see how it seems my time inside? 'Cause I hate to be begging tears. All the things that I have left to tell, yeah, yeah. Pushing hard from within me for the night out, for the night out. It's my world, my words, my heart brings a fire to the light you never shown before. It will be no more. He's a player, his mind is like a song, sends some words in vain. And I, yeah, and I, yeah, and I, yeah, and I, and I, and I, yeah, and I, yeah, and I, yeah, and I, and I, and I, yeah, and I, yeah, and I, yeah, and I, and I, and I, my only journey, my only journey, my only journey. Where I do, my only journey, my only journey, my only journey. Where I do for the night out, for the night out, for the night out. My only journey, my only journey, my only journey. Where I do, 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 where I do. My son's on the walls in vain. Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.